Sexta edición da gala Meisinos e Meisinas do ano. Os premios son a xente que colabora, boa xente, a xente encantadora de Meis, historias maravillosas, experiencias tremendas, vidas de película. Nun ateigado auditorio municipal, 7 veciños e colectivos foron recoñecidos este ano pola súa labor altruísta en beneficio do ben común da vila. A primeira das recoñecidas, Carmela Núñez, fundadora do Trevo. A recoñecida recibiu na entrega do premio unha gran sorpresa. Esta é unha representación dos nenos e nenas de Meis e da súa contorna que acompañaron a Esteban e a Carmela na creación do Trevo. Outro recoñecemento foi para unha familia do Mosteiro. A familia Díaz Buceta. Pola súa colaboración coa Festa dos Callos, cedendo a súa casa para que o evento saia adiante. Unha familia que sempre ten abertas as portas da súa casa. Tamén premio para a xenerosidade de Arantxa Val, que logo de pechar unha librería cedeu o seu estoco ao Concello de Meis para as familias que o precisan. Non podía ser noutro sitio que no Concello de Meis, porque fan boa man del. Miriam Candamayo é outra das meisinas deste ano logo da publicación dun libro. É un mensaxe para todos esos que nos sentimos en algún momento mal, todos esos que pasamos por unha depresión ou que sabemos o que son os problemas. Premio tamén para 2 artistas de Meis. Don Manuel Vázquez e Isidoro Dios. Os dous son carpinteiros e teñen colaborado co Concello en distintas iniciativas. É o que me queda para pasar o tempo. Tamén recoñecemento polos 30 anos de traxectoria da Coral Xuntanza de Meis e pechando a entrega de premios Ricardo Fernández Mascato pola súa traxectoria como exfutbolista e adestrador do Zacande. Ahora aquí na casa, no Zacande, disfrutando da labor de entrenador, que, bueno, xa sabes que non nada que ver co de xogar, pero tamén se disfruta. No remate do acto, a alcaldesa puxo en valor a calidade humana da veciñanza que fai de Meis un lugar grande. Facer este concello un pouquiño máis grande é o que estamos recoñecendo. Esta xente que leva o nombre de Meis alá onde vai, na súa trayectoria personal e profesional, e para nós é un orgullo estar aquí ano tras ano, en esta edición que xa van unhas cantas, e ver que a xente sigue apostando por este evento. Pero antes de rematar, sorpresa cun premio especial para o conductor da gala. Meisino adoptivo do ano, Terio Carrera. Pola súa colaboración desinteresada na carreira de Leo. Sodes un concello pequeno, pero ben habido, e sobre todo tedes cultura, deporte, arte. A gala contou coa participación musical da banda de música da Bertula, que compartiu o escenario con Mercedes Tilbe e Miguel Caldas.